Moi boas, hoxe estamos aquí no Plato de Telemiño para falar dunha das actividades da semana non só en Ourense, senón en outras cidades de Galicia, como Vigo ou A Coruña. E é que este vindeiro 27 de setembro celébrase por cuarto ano consecutivo a Noite Galega das Persoas Investigadoras. E para falar sobre esta noite e todas as actividades que se organizarán, temos aquí a tres das persoas participantes. Empezamos por María José Vázquez Figueiredo. Moi boas tardes, María José. Boas tardes, boa noite, grazas por convidarnos. María José é doutora en Psicoloxía Básica e profesora na Facultade de Educación e Traballo Social de Ourense. A súa investigación abarca a psicoloxía xurídica, a comunitaria e participou en programas de intervención e avaliación de programas e máis recentemente tamén en todo aquilo que ten que ver coas adicións que poden ter as diferentes persoas, non? Tamén temos aquí connosco a José Manuel Salgado Seara. Boas tardes. Boas tardes. José Manuel é doutor en Ciencia e Tecnoloxía dos Alimentos e investigador Beatriz Galindo do Grupo Biotecnia. Lidera unha nova liña de investigación sobre biorrefinería de insectos para obter novas fontes de proteína de alto valor nutricional e derivados de quitina, non? Así se di, non? Sí. E por último, temos aquí a Carlos Barja Márquez. Boas tardes, Carlos. Hola, grazas por invite. Carlos é investigador do Grupo de Estudos de Arqueoloxía, Antigüidade e Territorio. O seu proxecto da tese trata o emprego de ferramentas de realidade aumentada para a musealización de patrimonio construído de orixe alto medieval e tardo antigo. Para un pouco que nos estén vendo coñezcan esta actividade, en que consiste a actividade da Noite Galega das Persoas Investigadoras, hai que dicir que é unha actividade coordinada pola Universidade de Vigo, na que tamén participan a Universidade de Santiago, a Universidade de A Coruña e institutos de investigación do CSIC e outros organismos de investigación galegos. Este ano, cuarta edición, celébrase baixo o lema Conciencias Creativas, e o que se pretende un pouco con esta actividade, con esta xornada, é sacar a ciencia das aulas, non é así, levala a sitios, pois ao mellor menos acostumados, pero nos que tamén se pode chegar a moita xente, non? En que consiste? Que se poden atopar as persoas que vayan este venres ás actividades nas diferentes cidades? Bueno, en xeral estamos falando dunhas actividades bastante variadas, non? Eu a primeira lembranza que teño desto sería cara a 2015, se non me equivoco, ainda estaba estudando en Santiago. Lembrome que era unha especie como de unha especie de feira, non? Como que de repente todos aí había diferentes espacios, un podía ir a unha facultade, encontrarse unha actividade, e un pouco, eu creo que se sigue nese espírito, non? Pasa que sucede que tamén é certo que esa performatividade, desculpade, é un pouco diferente porque sí que é certo que dependemos un pouco máis da propia promoción, non? Das redes, de modelo, para o cual é maravilloso o traballo que fan dende a área de a Unidade de Cultura Científica da UVigo, para esta difusión, este movimento das actividades. Se non me lembro mal, ti, Carlos e María José, estaredes aquí en Ourense e ti, José Manuel, estarás en Vigo, non? Sí. Que actividades se van a poder atopar? Bueno, supoño que rapaces, nenos, familias ao completo, non? Está dirixido... Sí, no venres pola tarde, de 5:30 a 10 da noite, vai haber diferentes stands donde se van mostrar as actividades que se están a desenvolver en varios grupos de investigación da Universidade de Vigo, e nós, o Grupo Biotecnia, tamén vai participar ali. A idea é mostrar ao público xeral todas estas actividades, dar divulgación, e tamén vai haber charlas para explicarles as diferentes actividades que vamos facer. E en concreto ti, cal é a actividade na que vas a participar? Nós vamos a ter un stand onde mostraremos o potencial que ten a biorrefinería, que sería, digamos, o fraccionamento de diferentes biomasas, tanto vegetais como insectos, para obter novos alimentos, tamén biomateriais e compostos que podan ter interese industrial, e vamos a mostrar o potencial que teñen eses produtos. Ademais, tamén esta liña que temos de aproveitamento de insectos como alimento, vamos a mostrarlle alimentos que xa son elaborados con estos insectos, e un pouco enfrentar un dos desafíos que temos con esta liña de investigación, que
convencer a xente de que o insecto pode ser un alimento nutritivo e que perdan o medo a consumir estes produtos. Xa fixemos isto na feira científica que hubo en Pontevedra no mes de maio, e tivemos unha boa acollida, e agora en Vigo queremos tamén ampliar esta divulgación sobre esta liña de investigación que estamos a desenvolver. Porque sí que é certo que o insecto como base dunha alimentación sí que está extendido noutras zonas do mundo, non? Pois é mellor unha cuestión máis cultural, pero está demostrado que supoñen un alto componente de nutrientes. Bueno, corríxeme se non utilizo a terminoloxía técnica que hai que empregar, e un pouco mellor estamos aquí como pouco receptivos, ou é algo que non estamos tan acostumados e por eso non ten chegado xa. E, sobre todo, o valor nutritivo é moito bon e é similar a outras proteínas vegetais e animais, pero a gran vantaxe é que podes producilo de unha forma con un impacto ambiental moito máis baixo. O consumo de agua para crialos, o consumo enerxético, a emisión de gases de efecto invernadero, ten moitas vantaxes medioambientais que o fan ten un impacto moito menor que a proteína de animal ou a proteína vegetal. Entón, as persoas non coñecen estas vantaxes que poden ter a cría de insectos. É un proceso que incluso ten potencial para un desenvolvemento rural, novas actividades no medio rural da Galicia pode afrontar esta liña de traballo. Xa hai algunhas pequenas granxas que se están a iniciar o seu funcionamento en Galicia. De feito, nós traballamos cunha empresa que chama Galinset de Ponteareas. Foi aí un pouco como comezou a liña de investigación, e vemos que ten un potencial enorme, tanto como alimento, pero tamén, por exemplo, para producir abono de insecto, que é moito bon como fertilizante, e tamén unha das partes do insecto que é a quitina. A quitina ten un potencial como biomaterial, por súa actividade antimicrobiana. Podemos desenvolver embalaxes, por exemplo, activos que aumenten a vida útil dos alimentos a partir desta quitina. Entón, ten un potencial tamén no seu bioprocesamento moi grande. Pode desenvolver procesos biotecnolóxicos que van a dar moito valor ao sector agrario e industrial da Galicia. Bueno, e está claro que isto, se non lle trasladas eso, pois aos alumnos que están nas aulas, por suposto que lles chega, e se están aí, pois é porque hai un interese sobre os diferentes temas que ahora vamos a abordar, pero claro, para chegar a toda a poboación son necesarias este tipo de actividades como a que organiza a Uvigo para un pouco, pois eso, concienciar, e tamén pois que son actividades que se poden desenvolver, pois o que distís, en caixa impacto, solventando problemas como a despoboación no rural, non? María José, contanos ti en que vai a consistir a actividade que vas a estar aquí en Ourense, non? Sí, vou a compartir espazo con Carlos en canto a provincia onde se vai a desenrolar. O que sí, se me permites, vou a facer unha pequena contextualización de os motivos por os cales eu quero participar nestas iniciativas da Uvigo. Fai 3 anos comecei a colaborar nesta iniciativa de divulgación científica dos traballos que se fan dentro do grupo de investigación no que participo e tamén da facultade, porque entendía que ten un proceso de retroalimentación. Non só o investigador dá a coñecer a súa investigación, permite á ciudadanía en xeral, e ademais en contextos onde non é habitual falar de ciencia, como é o caso dun bar onde nos vamos a chegar ao noso proxecto, sino que ademais nos permite dar pequenas pinceladas ao noso proxecto, é dicir, coñecer a opinión da cidadanía en xeral fora do noso contexto académico tamén nos permite chegar a aqueles aspectos que ao mellor nos quedan fora se non tiveramos ese contacto coa sociedade. Este proxecto que ten a Uvigo permite difundir nunha única ocasión máis de 100 actividades en distintas cidades e que data xa do 2005 e que debe insertar neses proxectos europeos que tamén financia a Xunta e que agradecemos
que nos permita dar difusión non soamente ao que nos facemos, sino achegalo cunha linguaxe accesible, que non é a que utilizamos nós en contexto académico, e que tamén, por suposto, temos que adaptar un pouco ese coñecemento para que a sociedade non soamente coñece este proxecto específico, sino que entenda que a investigación é fundamental e que a investigación se debe promover e se debe garantir, non? É un traballo que nós estamos facendo, quizás, se me permitides, compañeiros, un pouco na sombra, pero que non é recoñecido como impacto real que ten na sociedade, máis nas áreas nas que traballamos Carlos e máis eu, que son áreas máis dedicadas ao ámbito das humanidades, ao ámbito do xurídico social, ao ámbito das ciencias aplicadas, digamos que se ve máis ese impacto reflectido de forma máis visible. Nós non temos un produto como tal, digamos, temos isto envasado, hecho, vendemos, sino que é un produto social, un produto que se ve no impacto social que pode redundar na confianza entre as persoas, no sentido de comunidade, que iso hai que medilo para saber que ese proxecto ten un impacto importante que se debe facer. En definitiva, sexa este proxecto que vos vou a presentar agora ou outro, é importante que a sociedade valore a ciencia, valore a importancia de acceder á mesma para cando haxa que ter unha colaboración, un asesoramento, que recurran aos investigadores, que recurran aos expertos, ben sexa no ámbito das ciencias ou no ámbito das humanidades ou xurídico social, como é o meu caso. En definitiva, achegar a ciencia a cidadanía e tamén ver esa necesidade dos investigadores. E, bueno, concretando un pouco o proxecto que eu vou a presentar á cidadanía, vai se centrar fundamentalmente nunha cuestión que a día de hoxe está emerxendo, que é o proceso de socialización que se está facendo a través das redes sociais a nivel de educación sexual. Por iso, nos detectamos que hai moitos menores que consumen este tipo de imaxes e que poden afectar a súa construción mental e que nesa construción mental van a tomar decisións baseadas en mecanismos que eles non son conscientes. De aí xurde o proxecto Humanizatriz, que é un proxecto interdisciplinar que conta coa colaboración de distintos investigadores da Universidade de Vigo, tanto do ámbito tecnolóxico especializados en inteligencia artificial como da área da psicoloxía básica, que neste caso está representada por min, e tamén outros profesores da área do social que van a falar tamén da peculiaridade, da necesidade, da normalización da sexualidade nun campo específico como é da discapacidade. Tamén temos profesorado de filosofía, de historia, que están a colaborar connosco para dar esa perspectiva tanto da ética da sexualidade como da historia e da visión antropolóxica que debemos ter das persoas para ter unha decisión baseada en datos que teñen evidencia científica e que a decisión non debe basearse nun único dato, sino na confluencia multidisciplinar de distintos expertos. E o que esperamos é que este proxecto teña cabida nos centros educativos, que teña cabida tamén para as familias e que teña cabida para os formadores, para que deste xeito a visión que temos, en definitiva, da sexualidade sexa unha visión integral, unha visión que é construída de distintos ámbitos de coñecemento e que sexa unha realidade universal, que podamos ter acceso a toda a población e que incluya a todas as persoas que vamos a tomar decisións nesa dirección, tanto mulleres como homes, como aquelas persoas que teñen algún tipo de discapacidade. É unha cuestión de interés resaltar que este proxecto non somente está pensado para aquelas persoas que non teñen discapacidade, sino que inclúe esa población e tamén é unha cuestión novedosa que incluímos tanto a inteligencia artificial como a discapacidade e aspectos cognitivos que temos que ter en conta en tomas de decisións que tomamos e decidimos habitualmente e que son variables que non temos presentes. E, bueno, en eso consiste o proxecto que vamos a presentar. Neste caso, eu, que son a profesora, e tamén unha estudante que vai a presentar como xurdiu ese proxecto, que naquel momento era estudante de grau, ou sexa, estudante de doutoramento, coa mesma liña de investigación. En aquel momento, este proxecto xurdiu a demanda dunha entidade que colaborou
nunha PS que foi dirixido na materia de xénero e intervención social, de traballo social, e que nos demandaron dar resposta a esa necesidade concreta, e esta estudante que hoxe en día vai a facer a tesis doutoral sobre esta cuestión participou na implementación deste programa específico en menores que tiñan conflicto coa lei e que estaban colaborando connosco, e vai explicar cal é o orixen deste proxecto que agora digamos, xa ten unha extensión maior, tivo financiación, porque contamos ca colaboración do Vicerreitorado do Campus de Ourense, ca financiación dos proxectos INOU. E iso é do que lle imos a falar. E a que hora empezará a actividade? Pois a actividade vaise celebrar no Bartorgal e comenzará ás 7 da tarde. Bueno, pois todos aqueles interesados en coñecer máis en profundidade e de primeira man de expertas como María José e Paula Rodríguez, se non me equivoco será estudante... Paula Rodríguez é outra investigadora que vai a presentar outro proxecto paralelo e distinto ao que acabo de explicar. Ela vai a explicar como, a través das novas tecnoloxías, tamén podemos sensibilizar a población. Non está dentro deste proxecto, un proxecto tamén moi interesante e que vai en línea coa perspectiva de xénero e ca necesidade dunha educación sexual a raíz das necesidades que hai a día de hoxe, pero é un proxecto que está elaborado e pensado e diseñado por ela, que está xa nas últimas fases da súa tesis doutoral, e a estudante da que eu che falaba é Jennifer Rodríguez, que está comenzando a súa tesis doutoral, entonces, por tanto, están en distintos momentos evolutivos e tamén temas distintos. Bueno, Carlos, contanos ti agora un pouquiño cal vai a ser o teu papel, que van a poder escoitar os ouvintes, os espectadores que se acheguen do teu proxecto, da túa actividade. Vale. Agora vai haber un pouco de cambio de tercio, non? Antes escoitamos como os compañeiros nos falaban de un pouco da parte máis de investigación. Nos demoslle un pouco a... que maravilloso, a mí me encantaría falar do meu, pero ainda o teño un pouco crudo. Entenderáme quen este facendo unha tese de doutoramento, non? Unha carreira de fondo, non? É un pouco. Dende a área antigua e do grupo de investigación intentamos darlle unha volta á parte máis docente da nosa actividade, que nos centramos na súa parte práctica. Sei que a veces parece un pouco dicotómico, non? O sea, un pouco un contraste, non? Decir, humanidades, que prácticas pode haber nunha carreira como a de historia, non? Pois nos centrámoslo no análise de fontes directas. Moitas veces un remata un grado e non ten accedido ás fontes das cuales despois os historiadores ou arqueólogos e demais utilizan para analizar para crear unha narrativa histórica, para realizar un traballo de arqueoloxía, para realizar un conxunto de actividades, non? Nos centramos un pouco para que este alumnado teña acceso a esas actividades, non? Se ven algo que en xeral funciona, porque sí que é certo que a capacidade analítica, despois de facer resume unha chea de comentarios de texto a través de fontes, das propias fontes, en xeral observamos que a capacidade analítica do alumnado ten superior moitas veces a cando non se ten feito. Que quero dicir con isto? Que dimoslle unha volta. Como lle dimos unha volta? Normalmente leemos textos. Neste caso, que nos dedicamos a escribilos. Empregamos esta actividade. Foi un pouco iniciativa de toda a área, pero a idea principal vivo dunha compañeira que está ahora tivo retorno en Margarita Salas da Universidade Autónoma de Madrid, perdón. Estivo 2 anos con nós e agora tivo retorno. Saiu da idea de facer un taller de escritura en linguas antiguas. O primeiro ano quedamos moi a gusto co resultado, o segundo intentamos darlle unha volta. Como fixemos? Pois traendo a colación proxectos nos cuales xente da área estivo traballando. Por exemplo, é o caso do proxecto BIPMA, que centra a súa actividade sobre temas de vulnerabilidade, entendendo esta como a capacidade de todos os seres humanos de sufrir algún tipo de situación. Este terceiro ano centrámoslo aproveitando que temos a unha compañeira que centra a súa investigación nos espacios domésticos, dimoslle unha volta máis
pensamos en falar da propia alimentación. Como a alimentación pode ser ritual ou pode non ser ritual, normalmente non ten por que pensar en comida como algo para inxerir, vénsame a cabeza o mesmo mito de Prometeo, cando Prometeo ensina aos homes a engañar os deuses cambiando un saco de huesos e grasa pola propia carne que anteriormente les daban os deuses. Entón, pero isto non é solamente así, non ten por que ser ritual, tamén podemos falar de espacios comuns nos cuales se realiza a vida. Moitas veces, cando pensamos no pasado, pensamos en chave de esta xente nin sufría nin padecía, simplemente facían, producían, e xa está, non? Pero vai ás inscripcións funerarias, vai a un montón de fontes, acabas atopando escrituras descorazonadoras en situacións que, bueno, tradicionalmente diríamos, non, a xente que facía no pasado, pois, guerra e paz, basicamente, pouco máis. Paz pouca, non? Pero realmente hai moitos máis contextos que nos gustaría transmitir con isto. Como vamos facer? Vai haber dúas compañeiras, Iria Souto Castro e Elena López, que van transmitir a primeira esta actividade dende o punto de vista do contexto exipcio. A práctica vai ser realizada sobre papiro, cuns cálamos. Elena vai dar ese mesmo contexto máis centrado no mundo romano, que é a súa especialidade. É interesante decir que o que a mí me parece máis interesante de como empezou a funcionar na nosa área o tema de participar na Genite foi que isto sai un pouco dunha vontade de expresar non solamente o que investigamos, senón tamén, inicialmente, senón tamén a parte máis docente. Pero, ao final, isto mesmo xerou unha especie, falamos antes de sinerxías, non? Xerou unha roda que se acaba materializando en que surdiron outras actividades para as cuales, digamos, un pouco feo decir que reciclamos, non? Pero, ao final, collemos o mesmo marco e aplicamos a diferentes situacións para ver que sae, non? Nos está dando moi bo resultado e agora mesmo temos un proxecto INOU que hai unha colaboración entre a Facultade de Ciencias da Educación e a de Historia, Ciencias de Educación, Traballo Social e Educación Social, creo que o nome oficial, verdad? Facultade de Educación e Traballo Social. Educación e Traballo Social, perdade. O que sí que está claro é que coincidides os tres tratando campos tan diferentes nos que cada un sodes expertos, que polo que transmitides sempre hai boa acollida neste tipo de actividades, non? Que é moi importante pois sacar a ciencia das aulas e con esta actividade como a Genite consíguese e antes falabas ti de unha actividade que fixerades en Pontevedra, falabas ti, María José, da experiencia de outros anos, ti ahora tamén dicías, pois eso, como esta actividade pois foi xerando outro tipo de actividades, entón, valoración un 10, non? Para este tipo de iniciativas. Que diría, o sea... É unha maravilla, eu estou encantado, a verdade. Todos os anos que sae a convocatoria, mensaxe o grupo da área, eu ocúpome eu, vale? Porque algo que, se ben este ano non participei porque tendo en conta que eu daba o obradoiro de latín anteriormente, entón tendo agora a oportunidade de ter unha compañeira que é experta en historia de Roma, pois aproveitamos e, digamos, como que era máis interesante que a experta pois fora a que dera un pouco a obradoiro, non? E entre vos, non sei se tedes falado a que tipo de público chegades cada un ou cal é o perfil que máis se repite? No teu caso, por exemplo? Eu creo que a todos, chegamos aos nenos, aos adultos, ás persoas de máis idade, e sobre todo mostramos que na universidade non só se vai a dar aulas ou ter docencia, sino moitas persoas non saben o que ademais deso tamén levamos liñas de investigación, investigación con empresas para sacar produtos, para sacar tecnoloxías que eles descoñecen e a mellor tamén é unha forma de fomentar a nos máis novos de que hai unha oportunidade de traballo na investigación
nos de máis idade tamén o potencial que podemos ter para seguir unha economía basada en I+D+I, non? En desenvolvemento de tecnoloxías que axuden a sociedade en xeral. E nos actividades que hemos feito ata agora, tanto na exposición en femenino que fixemos aquí tamén no mes de febreiro e aquí na feira de Pontevedra, vimos, sobre todo no caso do noso stand, o interese que mostran, por exemplo, a perda do medo a comer estes alimentos feitos con insectos, o interese que lles suxeita é moi grande, non? E para xa nos estamos moito contentos e sempre intentamos participar no noso grupo en todas estas actividades. E, María José, así para se algún indeciso, que lle dirías? Que froitos vai a recoller destas actividades? Vai a volver, pois, aparte de con moito máis coñecemento en áreas que posiblemente descoñeza, pois cal é a aprendizaxe ou cal é a mensaxe que ti lanzarías para invitalos? Pois eu que comentaría a toda a cidadanía, tanto a pais como a xóvenes e poboación en xeral, que non hai unha idade para disfrutar da ciencia, que a ciencia pode ser un tema de conversa interesantísimo, que se pode levar aos bares, que non ten necesidade exclusivamente de estar na universidade nin de estar nunha biblioteca, senón que a ciencia ten que estar na nosa vida e que eso é o que permite esta iniciativa, achegarnos a contextos pouco habituais a ciencia, porque a ciencia está en cada paso que damos na nosa vida. Sin esa explicación e sin ese coñecemento que está detrás non podemos dar resposta a moitos interrogantes e que pode ser un tema de interés e que incluso pode despertar vocacións, como ben dicía Xosé Manuel, e sempre é un motivo para tomar unhas cervezas e vamos á iniciativa do bar, ou incluso para facer unha actividade máis práctica se vamos aos obradoiros ou aos stands, porque a ciencia está conosco e sempre estará se queremos. E nada máis. Pois rematamos aquí, só nos queda agradecervos que teñades vido ata aquí para explicarlle a todos os nosos espectadores que é o que se poden atopar, e só nos queda invitalos a todos vostedes a chegarse a esta Game Night organizada pola Universidade de Vigo, na que tamén participan a Universidade de Santiago, a Universidade de A Coruña, e que conta con máis dun 100 de actividades nas principais cidades de Galicia, tamén Ourense, Vigo, Ferrol, en todas elas. Entón, pois moitas grazas por ter estado aquí, que todo saia, pois que volvades, saíades desta Game Night con ese entusiasmo co que agora falabades de outras edicións. Pois moitas grazas.